Foron os primeiros en presentar a súa candidatura e tamén os primeiros en desvelar as liñas mestras do programa co que concorren as vindeiras eleccións municipais. O BNG de Compostela xa conta cun documento no que define a súa estrategia de cara aos vindeiros anos. Un programa avalado por unanimidade pola Asamblea Local e que recolle máis de 500 propostas para a cidade. Os nacionalistas apostan por potenciar a condición de Santiago como capital de Galicia e da comarca, a vida cultural e participativa, o fomento das políticas de benestar e a creación de emprego. Nós somos conscientes, como vos decía antes, que un programa serio das competencias e dos recursos limitados dos concellos nesta materia, pero estamos convencidos que os concellos poden e, sobre todo, deben actuar activamente neste contexto de crise e, sobre todo, nun ámbito como é a xeración de emprego e a dinamización da base económica material da cidade. Nese sentido, todo este apartado, que son bastantes medidas, van dirixidas todas elas ao conxunto dos traballadores, das traballadoras, dos autónomos. O documento, creado a partir das aportacións de todos os colectivos e entidades da cidade, irase perfilando nas vindeiras semanas. Pois a partir de aquí o que vamos a seguir é contrastando estas medidas cos diferentes colectivos sociais da cidade, seguir incorporando cuestións, porque nós non tomamos este proceso como un punto final, sino como un punto seguido onde seguir contrastando e seguir mellorando a nosa alternativa programática. Segundo o candidato á alcaldía de Santiago, Rubén Cela, o programa do BNG é un programa realista, adaptado ás necesidades da cidade e á nova situación económica na que vivimos.